Vía libre para o inicio das obras da futura Biblioteca Municipal que se levantará no inmoble da antiga Casa Gran Sol, fronte ao edificio do Mercado. Técnicos municipais e da empresa constructora realizaron o replantexamento da obra, trámite que marca o inicio dos traballos. A actuación financiada con cargo aos fondos de cooperación do Instituto Galego da Vivenda e do Solo conta cun orzamento de 1,2 millóns de euros e un prazo de execución de 2 anos. Vai a ser un edificio de referencia tanto no ámbito da educación como no ámbito da cultura e no ámbito social tamén en Ribeira, un edificio do que Ribeira pois carecía, xa que a actual biblioteca pois ten unhas limitacións que están á vista, é unha sala de lectura casi máis que unha biblioteca, e sabemos pois da gran demanda entre rapaces e xóvenes e estudiantes en xeral pois que necesitaban dun espazo no que poder pois concentrarse como Dios manda e non pois estar no que era pois unha sala de lectura na que conversían pois rapaces, persoas que leían o periódico, xente que facía un traballo, opositores e que ao fin e ao cabo pois non daba cabida ás necesidades que podía ter a veciñanza do noso concello. O proxecto prevé a reforma do antigo inmoble e a súa ampliación para dar lugar a unha instalación moderna que triplicará a superficie da actual biblioteca, emprazada na rúa Manuel Lustres Rivas. O proxecto contempla tamén unha forte aposta pola máxima eficiencia enerxética nas súas condicións, ao tempo que estará perfectamente integrada na arquitectura da contorna. O inmoble sumará as súas 2 plantas actuais, un andar máis, construindo tamén ás súas costas outro edificio de similar volume, estética e características. Os 2 inmobles estarán unidos por un ascensor. Ademais, na zona posterior do solar acondicionarase un patio axardinado de 200 metros cadrados, deseñado especialmente para a realización de actividades ao aire libre, complementarios á biblioteca. Vai ser tamén unha obra referente no que vai a ser a eficiencia enerxética, e creo que por todo eso, pois, como decía, vai a ser un edificio de referencia que vai a estar pois integrado ademais no que é ese Rueiro ribeirense, unha das zonas pois máis antiguas, máis emblemáticas do noso municipio, e que contará tamén pois fora na parte exterior pois cunha zona verde axardinada que vai a dar pois tamén cabida a actividades de ocio lúdicas educativas que se van a poder realizar ali, aparte de que as persoas que fagan uso da biblioteca pois teñan ali un espazo para poder descansar e ter os seus momentos de descanso mentras estudan.